Sí, sí. Bo día a, to bo día a todos e todas. Como parece ser que vai a faltar alguén, entón estamos todos os que estaba previsto acudir, todos os que anunciaron que virían. Pasamos a este pleno extraordinario que ten exclusivamente 3 puntos de orde do día. Comezamos con eles, comezamos co primeiro, que é dar conta da renuncia de don José Luís do Ribo Prado e o seu paso a concelleiro non escrito. Hai un escrito presentado polo concelleiro don José Luís no que solicita este paso e, polo tanto, a obriga é dar traslado ao pleno desta situación. O segundo punto, falo del tamén porque é idéntico ao primeiro, é dar conta da renuncia do Manuel Ángel Fernández Quintas e o seu paso a concelleiro non escrito. Polo tanto, os dous puntos son idénticos, están nas mesmas circunstancias, hai os escritos oportunos, e simplemente dar conta ao pleno. A partir deste momento, o que sí é certo, despois de comentado ca señora secretaria, o que nos indican a partir da finalización deste pleno, o que corresponde é que o grupo político ten que estar xunto, os 4 concelleiros que quedan no Partido Popular teñen que estar agrupados no mismo espazo, é dicir, na mesma fila, e habería un cambio de ubicación, sin máis. O pleno consiste nesto, en dar conta da renuncia. A partir de aí, hai unha solicitude do Partido Popular, quero recordar, a efectos precisamente de que se agrupen os seus concelleros na mesma fila, e, bueno, acabo xa de informar sobre cal é a situación legal ou sobre esta materia. Polo tanto, con isto, en principio, pódese dar por finalizado o pleno. Modificación, perdón. Modificación dixen que había 3 puntos. Modificación da composición das comisións informativas, é certo. Aquí fixo a señora secretaria, un informe no que, un informe, unha proposta de acordo que hai que votar, eso é certo. Grupo Municipal Socialista, bueno, fixose unha composición ponderada desas comisións. O Grupo Municipal Socialista quedaría con 2, o Grupo Municipal Popular 2, o Grupo do BNG con 1, o Grupo Mixto 1, e concelleiros non escritos, neste caso, quedarían con 4. Despois hai a aprobación do sistema de voto ponderado aplicable ás comisións informativas según os seguintes coeficientes. Ten vostedes aí o cuadro. Grupo Municipal Socialista 5 concelleiros no pleno, 2 representantes en comisións, o coeficiente por membro é de 2,5, é dicir, que cada membro da comisión vota como 2,5. O Grupo Municipal Popular, na mesma circunstancia, pero con 4 concelleiros, representante das comisións 2, coeficiente por membro 2. O Grupo do BNG, con 2 concelleiros no pleno, nas comisións tería 1, e o coeficiente por membro nas comisións serían 2. No grupo mixto, habería 2 concelleiros no pleno,
representante na comisión 1 e o coeficiente por cada un dos membros sería 2. E nos concelleiros non adscritos serían 4 concelleiros no pleno, 4 nas comisións e un coeficiente multiplícase por 1 o voto de cada un deses componentes. O cal, despois, ven vostedes unha táboa aquí sobre cal é a representatividade porcentual de cada un dos grupos. Non sei se hai algunha intervención que realizar sobre ela. Cal? Bo día a todas e a todos. Como xa trasladamos ao Servicio de Secretaría, hai unha cuestión de orde que na resolución que se nos envía nesa proposta de distribución do representante nas comisións, fálase que nun principio se ven a manter o número de representantes de 9, e serían 10. O cuadro sí que está correcto, a ponderación parecenos axeitada, pero a distribución, o número de representantes, ten que ser de tal e como suma o cadro. Grazas. Estamos de acordo que era así, sí. Don Ramón, quere vostede decir algo en relación a este punto? Un detalle. Nesa reubicación que din aquí nos asentos, eu non me vou a mover do meu. Hai unha normativa sobre elo, don Ramón. Eu sigo no mesmo sitio desde que foron as eleccións. Entonces, se queren reubicar, que se reubiquen eles nos asientos que teñen. Eu daqui non me movo. Eso, analizaremos... Como falou de estar nunha mesma línea, pois poña aí aos 4 do PP e traia para aquí os 2 adscritos. Ahora eu de aquí da silla non me movo. Moitas gracias. Terá solución. Moitas grazas. Nada, bons días a todos e a todos. Un pouco reiterar o posicionamento que fixo Manuel, que efectivamente os que fomos aquela Escola das Lamas famosa nos anos 70, a suma da 10 e no escrito fala de 9, polo tanto, creo que aí, bueno, ten que modificalo. O señor alcalde fala de que a secretaria redactou, bueno, eu non vou entrar en ese tipo de cuestións, pero, bueno, en todo caso, ben asignado polo señor alcalde e iso, evidentemente, para votalo hai que modificalo. Grazas. Volvo a repetir, o que fixen noutras ocasións, o alcalde non redacta os escritos, nin cosas polo estilo, entón vostede botelle a culpa a quen lle pareza, pero o alcalde non fai os escritos, nin os redacta, que para eso están os funcionarios, e as funcionarias se teñen esa labor encomendada e cobran por eso, ademais, home, claro. É un erro aritmético, simplemente. Claro, está modificado, temos o documento, sí. Queda en acta xa, con iso é suficiente, sí. O Partido Socialista... Bos días a todas e a todos. Nos dicir, preguntar, facer unha pregunta meramente técnica, se era necesario celebrar este pleno para dar conta das demisións ou podíase haber ter feito no pleno ordinario ou para que as comisións do seguinte pleno xa foran as que teñen que ser, tiñase que celebrar este pleno impepinablemente. A señora secretaria informou de que había que facer este pleno. Sí, por favor. Para o seguinte pleno ordinario, que será o primeiro luns o 6, para que xa queden configuradas todas as comisións informativas e garantizar que os non adscritos poidan participar. Entonces considerei que era o máis axeitado neste caso, para garantizar a participación dos non adscritos. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Buenos días a todos y a todas. Doña Victoria, la pregunta que íbamos a hacer es la misma que hizo ella. Para que quede constancia, ya no vamos a volver a hacer que la señora secretaria repita lo que ha dicho, pero sí, a colación de que el BNG dice que se podía evitar en prensa lo han sacado, que se podía evitar este pleno. Le queda constancia a los vecinos de Barbadás que es por motivos del funcionario de este concello, que es el que dice y dicta dónde hay que hacer los plenos extraordinarios. No es a petición de ningún partido, es a petición de secretaría de este concello, para que, como bien dijo la señora secretaria, que en el próximo pleno ordinario pues las comisiones estén formadas y todo siga ya a su orden. Pero no tiene nada que ver el Partido Popular ni sus desavenencias internas, como dicen ustedes. Gracias. E para aclarar, nin a alcaldía. A alcaldía sigue indicacións de secretaría, da señora secretaria, efectos da composición das comisións e dun correcto funcionamento dos plenos.
A ver, nada, nos o que dixemos e o que sacamos en prensa ou vía redes sociais é que dado que o Partido Popular tuvo un interés manifesto e evidente na modificación, das cuantías que recibimos os concelleiros e concelleiras desta corporación por asistencia plena às comisións informativas e que efectivamente despois polo resultado e pola división tamén do grupo do Partido Popular deu lugar a que eso non se aprobara nos plenos anteriores. Entón, a nos deu-nos un pouco que pensar que un pouco en relación tamén que a proposta que a pregunta que fai a portavoz do PSOE, si era necesario ter este pleno ou si vamos estar aquí cada vez que a algúns de vostedes lle parezca que debemos estar aquí para cobrar unha asistencia, un pleno, unha comisión. Nada máis, grazas. Brevísimo, por favor, porque Señor non é un alcalde, por debate alusiones, desta índole. A ver, señor Sarín, le acaban de decir que no somos por el Partido Popular que se convoque este pleno. Segundo, por lo que ustedes dicen en la prensa, a ver, usted tiene que ver el acta del anterior pleno, donde se trajo lo de la modificación de las asistencias a este plenario, fue del grupo de gobierno. Que quede muy clarito, señor Sarín, que el Partido Popular no tuvo nada que ver en eso. Nada. Lo ha traído el grupo de gobierno. ¿De acuerdo? Entonces, que quede muy claro, porque ustedes son el no y aparte de darle la vuelta a las cosas. Muchas gracias. Procedemos á votación. Home, creo que xa houve dúas intervencións. Home, Chelo interviu 2 veces. Sarín non sei se interviu unha ou 2 veces. Por alusións, evidentemente. Pero vostedes non pediron a palabra en ningún momento. É que empezo dicindo que é unha dación de contas. É unha dación de contas. Neste punto sí, pero brevemente. Don Ramón, empece vostede. Por favor, mantemos a compostura, que creo que este pleno non é tan difícil como para manter entre todos e todas a compostura. Non, eu xa dixen o que tiña que dicir con relación aos asentos. E o resto, pois, deixolle o debate, o resto dos grupos. Moitas gracias. Don Serafín ou don Andrés, por favor. Sí. Ahora sí, xa se deu conta, sí. Bueno, grazas, señor alcalde. A ver, nun principio, os dous concelleiros que pasamos a situación de non adscritos somos o compañeiro Luís do Riba e máis eu, xa quero indicar desde este preciso momento que vamos a actuar neste plenario en conxunto. É dicir, aquí tratáronse dúas cousas. A primeira é o porqué deste pleno extraordinario, e sí que me gustaría deixar claro que é o que trasladamos nós ao Concello no momento que solicitamos o pase aos non adscritos. Que se realicen os trámites oportunos para a nosa adscrición á nova condición que legalmente nos corresponda con efectos do vindeiro pleno, ordinario ou extraordinario que se celebre. Esa é a primeira cuestión. E a segunda, porque sí que está levantando bastante problemática o tema dos asentos, falado xa co meu compañeiro Luís e máis eu, brindámonos xa a ocupar os 2 espazos que poderían quedar libres, agrupando aquí aos 4 concelleiros do Partido Popular diante, para que tampouco se teña que alterar o lugar. O sea, Ramón, por favor. A ver, o importante non é o lugar que se ocupa nas cadeiras no pleno, senón a labor que se realiza desde o mesmo. Moitas grazas. Moitas grazas. Vocero do bloque. Nada, reiterar un pouco o posicionamento que tivemos ao respecto de que, efectivamente, a corrección no documento, sobre o que non volvo, e sobre a intervención da portavoz do Partido Popular, eu non sei, efectivamente, de onde saiu o escrito inicial que propuxo o aumento, a petición de aumento nas indemnizacións por asistencia a prensa a comisións informativas. Pero o que está claro é que algúns votamos en contra deso, entre eles o noso grupo político, e outros, o Partido Popular votou a favor. Por lo tanto, a min iso pode me dar a pensar que, efectivamente, esa iniciativa ou ben parte do goberno ou parte de vostedes. Nada máis, grazas. Non teño claro se empeza xa a entrar en vigor o cambio, e xa somos, ao ser o partido maioritario da oposición, somos os últimos en intervir. Entonces tocaría yo ao Partido Popular. A partir deste momento xa ou a partir do seguinte pleno? Xa. Bueno, pois entón que correspondelle a doña Chelo intervir.
Nada, Ramón. que quede claro, vamos a reiterar el Partido Popular que el tema de la subida a las asistencias plenarias, señor Sarín, salió del grupo de gobierno. Si usted pertenece a este plenario y tiene acceso a las actas, a las comisiones, que creo que sí, porque a veces yo creo que no, depende usted para dónde quiera ir. Ya sabe que es el bloque es no, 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 vale, pues entonces aquí también se lo voy a repetir a partir de ahora, no, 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 y usted diga las cosas como son, vale, usted. Entonces, que le quede bien claro que salió del grupo de gobierno la modificación de las asistencias, que el Grupo Popular haya votado a favor, la mayoría del grupo, bueno, pues tendremos nuestras razones y las expusimos en ese pleno y no voy a entrar, que esto es un pleno extraordinario y tendría que ser corto. Eso es, pero no le den la vuelta a las cosas, señor Sarín, vale, gracias. Agora entón ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Bueno, lamentando que as diverxencias internas que poida ter o Partido Popular dende o punto de vista personal, incluso político, consideramos que non se deron moitas explicacións neste pleno no que se está falando da modificación da composición das comisións informativas e ao mesmo tempo está se dando conta da baixa de 2 concelleiros, ao mellor o Partido Popular, que é agora o segundo grupo da oposición, non lle interesa dar ningún tipo de explicación, nin lle interesa abordar este debate. Pero nós concordamos co Bloque Nacionalista Galego no momento en que se di que houbo concelleiros en aquel momento, a mellor, pudo haber producido a decisión, eso non o sabemos, que o terán que decir ou ben o segundo grupo da oposición ou ben os 2 concelleiros non adscritos. Naquel momento estuvemos en desacordo co aumento das asistencias naquel momento. E levamos moitos plenos dicindo que existe unha connivencia entre o goberno en minoría e o Partido Popular. Levámoslo dicindo moitos plenos. Entonces existe unha diverxencia. Entonces temos que volver a recordar á ciudadanía, por si mira este pleno, que houbo concelleiros individualmente que estuvemos en contra da subida das asistencias e outros concelleiros, como a vostedes, como os 4 do Partido Popular, que estaban a favor de subir as asistencias. Entonces, témolo que volver a decir, non é ningunha mentira. As razóns non as coñecemos. Que existe unha connivencia, que existe un grado de arrimismo entre os 2 grupos, entre os 2 concelleiros non adscritos, Democracia Orensana e o Partido Popular, composto ahora por 4 concelleiros, é evidente. Moitas grazas. Moitas grazas. Mire, partiu do goberno. A iniciativa de incrementar os importes das asistencias partiu do goberno. Primeiro punto. Segundo, pleno de convocatoria. Iniciativa da señora secretaria en base ao que informou. Terceiro punto, recordarlles que isto é unha dación de contas no que fai referencia aos 2 concelleiros. Non teñen que dar nin eles, nin o seu partido, ninguna explicación. Non corresponde. É unha dación de contas. Cuarta cuestión. Importe. Mire, vostedes falan, zanxo asunto aquí, vostedes falan dos emolumentos polas asistencias. Reflexionen sobre os salarios que se deixaron de percibir unha vez que se foron vostedes. Don Ramón. Sí, é o segundo turno e último, non? Bueno, simplemente dicir, discrepo, señora... No, eu só fixen un. Tres co feito de decir que non se movía do sitio. Eu só fixen un. O outro foi, para decir, o dixeno antes, cando estábamos no turno non de debate. Remate. Bueno, é que así tamén nos ganamos o sueldo. Mire, porque como se o está vendo a cidadanía tamén ten que ter claro unha cosa. Eu discrepo, tamén teño que discrepar un pouco da portavoz do Partido Socialista. Autoidentificarse aquí ahora como segundo grupo da oposición ou o primeiro grupo da oposición, bueno, vamos a poñer entre comillas, porque, mire, hai 4 do PSOE, hai 4 non adscritos e hai 4 do PP, hai un triple empate. Porque vou dicir por qué, si hai 5 do PSOE, xa sabemos, pero canto tempo leva a concelleira sin asistir aos plenos? Por eso eu quero aquí preguntar en que situación se encontra esa concelleira. Non sabemos, claro, porque, a ver, para unha reflexión, teñen 5 concelleiros o Partido Socialista agora mesmo, despois de haberse máis bien, pero pensen que tamén tenen que explicarlle á cidadanía que non recorden 1 ano e medio ou 2 anos, levan vos 1 ano e medio, polo menos, penso que levan sin un concelleiro actuando aquí neste pleno, 1 ano.
Eu penso que máis dun ano. Por iso que hai que facer unha reflexión que, pois, non sustituíron a esa persoa, non estou falando da persoa en concreto ni nada deso, pero vostedes están actuando con 4 concelleiros na realidade. Don Ramón, creo que Ainda xa quedou claro. Ainda que sexan 5. Moitas gracias. Don Serafín, por favor, ou don Andrés. Non é certo. Bueno, pois é o último turno. Nada, eu é solo non hai para- máis alusións. Eu só quero contestar por alusións. Evidentemente, a situación de baixa médica dun concelleiro non é para dar explicacións no pleno, porque pertenece a datos super protegidos. Entón, non lle podemos dar explicación no pleno. Mellor a nivel particular, se a concelleira o autoriza, pois sí se lle poderían dar un tipo de explicacións. No plenario non, porque é un plenario público e esos son datos super protegidos. Evidentemente, mentras non haxa unha dimisión, esa persoa sigue formando parte da corporación. Entonces, seguimos sendo cinco concelleiros. E despois tamén preguntarlle ao señor alcalde por que non se cumpre o regulamento municipal cando é unha modificación dunha composición de comisións informativas se lle corresponden 3 minutos e 3 minutos na segunda intervención porque se está dando por alusións. A min mesma me acaba de dar a palabra, pero en principio non debería ser así. Ou en principio, don Ramón non debería ter intervido porque non corresponde por o reglamento orgánico municipal. Pero bueno, se nos lo saltamos a la torera, pues nada, seguimos así. Moi ben, moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor? Por lo tanto, queda aprobada e o pleno queda levantado. Moitas grazas a todos e a todas.